Os dous casos de intoxicación con biotoxina amnésica SP remóntanse a finais do pasado mes de xullo, segundo se recolle no boletín epidemiolóxico que publica quincenalmente a Consellería de Sanidade. Trátase da primeira intoxicación detectada nun hospital público galego debido ao consumo de mexillón en mal estado, procedente de algún polígono de bateas pechado. Nos dous casos, os afectados sinalaron ter consumido este molusco, que mercaran directamente a un produtor, o que non identificaron, polo que se descoñece a zona exacta da súa procedencia. Os dous presentaban unha síndrome confusional e perda de memoria de curta duración. Segundo sinalan os expertos, son algúns dos síntomas máis comuns neste tipo de intoxicacións, que mesmo naqueles casos máis graves podería levar aparellado a morte. No caso da toxina amnésica, que é unha neurotoxina, afecta o sistema nervioso, entonces nos casos máis leves simplemente serán as molestias gastrointestinales nas primeiras 24 horas, pero xa nos casos máis severos pois xa afectaría, teríamos sensación de vértigo, somnolencia e pérdida de memoria. Cando nos compramos un molusco nun establecemento autorizado, significa que ese molusco ten todas as garantías de que o podemos consumir en fresco. Porque, por exemplo, collemos mexillón nunha roca un día que vamos á praia, non temos a seguridade de que ese marisco non ten toxina ou non está afectado por contaminación fecal, por bacterias fecales. Entonces, moita xente pensa que simplemente cocendo o marisco xa é suficiente. No caso da contaminación fecal, pois é necesario normalmente pasar o marisco por depuradora antes de consumilo. Por iso é importante compralo nun establecemento autorizado, porque sabemos que pasou ese proceso de depuración, non? Según a legislación, según a zona onde se collera o marisco. No caso da toxina, non se vai nin cocendo o marisco, nin depurando. Entonces, temos que esperar, os produtores teñen que esperar a autorización do INTECMAR, que é o organismo da Consellería que vela por esa calidad dese molusco, para poder comercializar ese marisco. Fontes da propia Consellería do Mar, despois de analizada toda a información sobre este asunto, sospeitan de que o mexillón en mal estado podería ser dunha zona da ría de Arousa, que no momento no que se mercou, entre finais do mes de maio e principios do mes de xuño, os polígonos da Pobra H e a Pobra G eran os únicos que estaban afectados por biotoxina SP, tal e como se pode comprobar no histórico do estado de zonas da páxina web do INTECMAR, órgano que controla os polígonos de todas as rías e tamén de todos os bancos marisqueiros, para que o produto chegue ao consumidor coas máximas garantías posibles. O molusco ten a diferencia do peixe, pois bioacumula o que hai na agua. Entonces, cando se producen episodios de algas que producen toxinas, pois acumula esa toxina tamén. Entonces, hai un organismo en Galicia que é o INTECMAR, que é quen vela por a calidade das zonas de produción, non? Bueno, de supervisar. Entonces, eles é quen dan autorización aos produtores para poder comercializar ese marisco ou non. Entonces, cando nos compramos marisco nun establecemento autorizado, estamos comprando un marisco que ten os controles necesarios de toxina ou microbiolóxicos ou de outros contaminantes. A conselleira do Medio Rural e do Mar, Rosa Quintana, volve unha vez máis a facer un chamamento á cidadanía para que non adquira peixe e marisco por fora das canles legais de comercialización, para evitar así problemas de seguridade alimentaria. Nos últimos anos, a Xunta incrementou notablemente a vixilancia nos diferentes eslabóns da cadea de comercialización, dende o produtor ao consumidor, cifrándose en máis de 2.500 inspeccións. A conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Infraestruturas, Etel Vázquez, e a directora xeral de Augas das Concas de España, Aranza Zuballejo, asinaron hoxe o documento que permitirá ao Goberno Central dar comezo ás obras dunha futura depuradora no concello de Ribeira, que estará situada en Couso. Esta infraestrutura permitirá a depuración das augas residuais do núcleo, así como da Guiño, da Meixida, da Revolta e de Castiñeiras, beneficiando a 32.500 habitantes. Os presentes sinalaron a importancia desta actuación polas melloras que conlevará a Ría de Arousa, o seu turismo e o seu marisqueo.
A calidade das augas determina directamente a calidade do noso marisqueo e o seu valor económico, pero tamén é determinante para a posta en valor do potencial turístico do noso litoral, pola súa triple vertente, a gastronomía, as praias e os espacios naturais. Poner de manifiesto una vez más la apuesta que desde nuestro Ministerio hacemos por dar cumplimiento a la Directiva Marco y sobre todo por cumplir con la normativa de calidad de aguas en zonas, en general en toda España, pero de una manera muy especial en zonas tan sensibles como son esta, como muy bien decía nuestro técnico en su explicación, por dos cuestiones elementales. Una es el turismo como actividad y por otro lado la actividad del marisqueo y la pesca como actividad productiva, ¿no? Yo creo que la sensibilidad, si en algún sitio se puede ver claramente, pues precisamente es aquí. A esta actuación hai que sumarlle a creación dos colectores xerais e a depuradora de Corrubedo, a reparación do emisario de Touro e o saneamento da Ribeiriña. Estas 4 melloras ascenden a 38 millóns de euros de investimento. Recalcaron no acto que as accións son froito da estreita colaboración entre administracións. A infraestrutura protagonista do día, a futura estación depuradora de augas residuais, financiarase pola Xunta de Galicia e a Aquaes a través dos fondos FEDER da Unión Europea. Son 3 actuacións que supoñen 7,5 millóns máis, entonces que estamos a falar xa de 38 millóns de euros para investir na mellora do saneamento da Ría da Arousa, unha boa proba do compromiso do Goberno co Concello de Ribeira. Gracias a ese interés mutuo de las administraciones en que cumplamos con la normativa europea en medios tan sensibles como es el medio marino de este ayuntamiento, el único que no me canso de repetir, que tiene un parque natural y un parque nacional, el de las Illas Atlánticas, y si es así es precisamente por la calidad de sus aguas. Esta es la solución técnica que nosotros hemos proporcionado pues para construir una infraestructura modélica, que solo es posible llevarla a cabo si sumamos los esfuerzos. De forma individualizada sería imposible con el coste que tendría repercutir para el conjunto de los ciudadanos de la zona. As obras da Edar de Ribeira darán comezo no mes de setembro e alongaránse durante 15 meses. O alcalde de Ribeira pediu comprensión aos veciños e desculpas anticipadas polas molestias que esta importante obra pode supoñer. Incidiu a directora xeral de Augas das Concas de España na importancia de realizar estas obras de saneamento. Son obras a su vez que no son fáciles de visualizar, ¿no? Los ciudadanos en casa, cuando quitamos el tapón del grifo de nuestra fregadera o echamos el vertido, no nos acordamos de a dónde va ese agua. Y sin embargo tenemos que ser conscientes de que la suma de todos esos vertidos que hacemos, pues al final tienen y requieren un esfuerzo colectivo general muy grande para que luego podamos disfrutar de ese parque natural, podamos disfrutar de esa costa, tanto los vecinos de aquí como los que venimos de vacaciones. O mandatario local, Manuel Ruiz, indicou que estamos ante a obra máis importante, cuantitativa e cualitativa da historia de Ribeira. O ente público Portos de Galicia ven de facer balance dos tránsitos que recibiron os portos náuticos de titularidade autonómica do Salnés e do Barbanza durante o mes pasado. Un volume de visitas que se incrementou un 2% con respecto ao ano 2013, no que tamén a súa vez aumentar a afluencia de visitantes. Que no mes de xullo superaron o medio millar de embarcacións, en total 551 embarcacións, que supón un incremento sobre xullo do ano 13 de máis dun 2%. Queremos fundamentalmente atribuílo a unha importantísima laboura de promoción a nivel nacional e internacional que se está facendo desde a Xunta de Galicia, que está facendo o ente público Portos de Galicia, conxuntamente coa Axencia de Turismo de Galicia que dirixe Nava Castro. Para este Departamento da Consellería do Mar, este ascenso no número de visitas débese ás accións promocionais desenvolvidas no exterior, como a organización da primeira travesía náutica xacobea ou a participación nos salóns náuticos de París ou de La Rochelle, nos que xa confirmaron a súa asistencia tamén neste ano. E Francia é precisamente o país de onde máis nos visitan. En canto á procedencia, dun xeito moi mayoritario son de fora de España e concretamente proveñen por este orden de Francia, da súa costa atlántica, de Irlanda e de Gran Bretaña. De entre os portos con máis tránsito, destaca o histórico de Sanxenxo. O primeiro foi o Porto Deportivo de Sanxenxo,
147 embarcacións, seguido do de Pobra do Caramiñal con 141. En número total de tránsitos, o que máis subeu foi o Porto Deportivo de Portonovo, que pasou de 77 a 110, o cual, neste balance, nestas dúas zonas de Galicia, cunha forte presencia da náutica recreativa por instalacións e por número de usuarios, decimos que o primeiro concello desta zona, lóxicamente, se sumamos Sanxenxo e Portonovo, é o concello de Sanxenxo. 147 máis 110 son 257 embarcacións. José Juan Durán adiantou que esta consolidación da tendencia alta nos tránsitos dos náuticos se pode facer extensible ao resto dos portos galegos, especialmente a aqueles que están preto das cidades galegas significativas. A Consellería do Mar vén de convocar 11 novos permes para o marisqueo a pena Confraría de Carril. Destes, un estará reservado para unha persoa que acredite circunstancias socioeconómicas de primeira necesidade. O prazo para a presentación de solicitudes é de 15 días a contar a partir deste pasado martes, unha vez que xa se publicou esta convocatoria no tabuleiro de anuncios da Xefatura Territorial e na páxina web da Consellería. Solicitantes deben cumprir os requisitos exixibles nestes casos e que están recollidos no decreto 425/1993 do 17 de decembro. As solicitudes poden presentarse nas oficinas do Rexistro da Xunta de Galicia, nas oficinas de Correos e no resto de lugares indicados na Lei de Réxime Xurídico das Administracións Públicas e de Procedemento Administrativo Común. O Executivo ribeirense informou do inicio das obras de construción da senda mariñeira que unirá a praia de Area Secada co Porto da Ameixida. A actuación cun orzamento de máis de 331.000 euros forma parte das obras incluídas dentro do proxecto Ribeira Atlántica 2015, que está cofinanciado nun 70% con fondos europeos FEDER. Terá unha lonxitude de 560 metros e o seu itinerario discorrerá case na súa totalidade pola zona de servidume de tránsito. Para a súa realización empregaránse distintos materiais acordes co entorno, co obxectivo de causar o menor impacto visual, fundamentalmente madeira e tamén zaorra artificial, sendo necesario ademais levantar diversos muros de contención nalgúns dos tramos. O proxecto completarase con paneis interpretativos con información medioambiental, así como tamén con diverso mobiliario, como é o caso de bancos de madeira, papeleiras e alcorques de fundición. Esta senda peonil sumarase aos outros proxectos realizados ao longo da presente legislatura de cara á recuperación e posta en valor do bordo litoral do municipio, con actuacións como a ampliación e remodelación do Paseo de Coroso, a construción do novo Paseo Marítimo do Touro, a rede de pasarelas da Catía ou a senda peonil que une os areais de Coroso e Riazor. A exaltación do Mexillón de Cabo de Cruz celebrará a súa 13ª edición esta fin de semana. Aínda que a cita xa estea consolidada nos calendarios gastronómicos galegos, a organización continúa innovando para potenciar o produto a nivel nacional e internacional, e tamén, por suposto, para darlle ao Mexillón o protagonismo que se merece nunha vila que vive del. O Mexillón é o produto estrella, digamos, en este caso, por produción e por, digamos, que o Concello de Boiro pois é o Concello de Galicia que máis bateas ten dentro dos seus veciños. Un ano máis, pois o que intentamos é satisfacer, poñer en valor o que é este produto. E o vamos a facer con novas fórmulas, con novas recetas e sempre intentando acadar cada ano un obxectivo maior e intentar chegar a excelencia. O sábado 9 será o día da degustación da paella e xa o domingo a propia exaltación do Mexillón a partir da 1:30 da tarde. O produto poderá degustarse nas formas máis tradicionais como a vapor ou en empanada, pero tamén en salsa ou con polvo e fabas de Lourenzá. A edición deste ano conta cun mexillón de gran tamaño e bo sabor, segundo apuntaron na presentación. Haberá dispoñibles máis de 4.000 kilos de bivalvo en vianda e para mostrarllos a xente apostan por traballar e refinar a presentación. Que hai que xerar un valor engadido en base que ás presentacións, en base á promoción, en base
a decoración de tanto de mesas como de mobiliario para facer un entorno comercial, publicitario, que nos permita difundir e promocionar dunha forma, digamos, máis estética e máis presentable e darlle un valor comercial e de marketing o que é o noso produto. Non nos podemos quedar tan só co que é o valor da materia prima, que en sí é maravilloso, senón que ademais temos que adornarlo para que sea conocido e reconocido. O Club de Remo de Cabo de Cruz quixo que a festa coincidira novamente coa regata da ACT que se realiza en Boiro. O alcalde do municipio, Xoán Xosé Dieste, indicou que sempre se realizaron os dous eventos nas mesmas datas e este ano, que o equipo ascendeu novamente, non podía ser menos. A Liga ACT xa hai moitos anos que pasou por aquí, hai uns cuantos anos, e a xente toda que veu competir aquí, que veu disfrutar do noso entorno e da nosa gastronomía e tamén do deporte, pois quedou moi contenta. Recorda este produto, lle deixou o sabor de boca á xente e desde o Club de Remo estaban deseosos tamén de que coincidira esta exaltación do mexillón con esta Liga ACT. Desde a organización calculan que máis de 3.000 persoas degustarán o mexillón en Cabo de Cruz, 1.500 procedentes da regata. Portodosón acollerá este sábado, día 9, unha nova edición da Exaltación do Polbo. Esta cita consegue reunir a cantidade de persoas tanto da comarca como a de fora, desexosos de desfrutar deste manxar da ría o xeito máis tradicional, a feira. Dito evento gastronómico está organizado exclusivamente polo Concello. Así o explicou o edil de Turismo, Manel Leán. Desde hai 3 anos que o propio Concello de Portodosón está como único organizador. Antes existía unha sección de empresarios que se facía cargo da organización, pero desde hai 3 anos para aquí é o propio Concello quen se fai cargo da organización. Desde o Concello esperan repetir as cifras do ano pasado que foron realmente positivas. Entre os asistentes vendéronse 2.000 racións, o que supón 800 kilos de polvo. Hai que sumar ademais 500 kilos de mexillóns e 60 empanadas. O prezo da ración, que se compón de polvo, mexillóns, empanada e viño, roldará os 15 euros, ao igual que o ano pasado. E como non podería ser de outro xeito, haberá música para animar a xornada e outras opcións culturais. Estará amenizada a partir da 1 da tarde polo grupo de Gaitas Rumbía daqui de Portodosón. E a vez, pois tamén teremos ali nas instalacións do Club Náutico unha 7ª mostra de cultura mariñeira, onde participarán os apicultores de Galicia, Apivar, e tamén as amas de casa de Portodosón, que farán unha exposición de bordados, bolillos e manualidades. O goberno local mostrou o seu empeño en seguir potenciando o polvo e a súa exaltación por estar tan ligados co pobo sonense. Queremos que esta festa sea unha maneira de promover e difundir un produto tan preciado como é o pulpo aquí en Portodosón, da que moita parte da flota dedícase a esta arte. E, esperamos que teñamos unha boa acollida de xente. A festa comezará a 1 da tarde na explanada portuaria.